Temos que falar de fútbol nas máximas categorías na Liga de Segunda División, a Hypermotion, e a Liga EA Sports, a Liga de Primeira División, onde militan os equipos que aquí en Culleredo pois levantan paixóns e que a xente pois se asocia e se forma grupos para ver os partidos, ás veces como nesta fin de semana, pois sufrir un pouquiño, e é que non foi unha fin de semana propicia nin para o Depor e moito menos para o Real Madrid. Os merengues perdían 5-2 no derbi madrileño con o Atlético de Madrid. O Deportivo logo de ir gañando un axustado 1-0 en Ipurúa, en Eibar, durante casi todo o partido no minuto 93, e logo dun tempo duns minutos finais no que o equipo pois para min que se botou atrás, pero bueno, non lo van decir os nosos expertos, acababa cedendo o empuxe do Eibar e con certa sorte, cun gol en propia meta de Loureiro, pois acababa empatando. Sigue líder o Deportivo, pero podía estar destacado. Unha fin de semana, como digo, con tropezos dos dous equipos que seguimos. Falamos con Fernando Blanco e con Fernando Sampedro e que nos expliquen un pouquiño como veron esta fin de semana, que lles pareceron estes resultados. Que tal? Moi bons días, dous. Moi bons días. Hola, bo día. Bueno, non sei que vos pareceu a fin de semana. Comezamos, se vos parece, por Fernando Blanco. Fernando, que te pareceu unha fin de semana na que, bueno, agridulce para os merengues, especialmente, logo tamén para o Deportivo. Tampouco foi unha fin de semana boa. Se salva que sigue líder, pero podía ser peor, non? Sí, a verdade é que, bueno, se empezamos polo Depor, como é habitual, pois a verdade é que o que tantas veces é a frase tan manida do mestre Arsenio Iglesias, que cando tiñas o triunfo cho quitan dos fuciños, pois bueno, cando xa nadie esperaba que o Eibar fose capaz de arrebatarlle os 3 puntos ao Depor, pois chegou ese maldito minuto 93 que bueno, que quizás tamén o merecía o Eibar, porque estaba apretando moito, o Depor se encerrou moi atrás e ao final pois conseguiu o empate, que penso que é un resultado xusto. E se falamos pola outra banda, polo tema do Madrid, pois bueno, a verdade é que hai que felicitar a Fernando por estar hoxe, porque despois de meterlle 5 unha man hai que dar a cara. É un pouco unha alternativa para que o Barça se poña de líder, e penso que se pon a Liga pois máis emocionante, a pesar de que solamente van 7 xornadas, pero é un pouco o que falábamos xa en nos anteriores, que vai haber moita alternancia nos puestos da cabeza, porque a veces, pues bueno, hai sorpresas, non porque o Atleti Madrid non fora un gran equipo, sino porque o que falamos tantas veces do desgaste da Champions, e prova delo este último desplazamento, que me parece que viaxan hoxe o Real Madrid, o viaxou ayer, con 4 ou 5 baixas, e todo eso é produto, claro, destos partidos que ya ao final lle pasan factura. Fernando, decía Fernando Sampedro, bueno, como viches o resultado dos merengues, o resultado do Depor, bueno, o partido contra o Atlético de Madrid, ao mellor non se esperaba un resultado así, nin a afición, nin quizás tampouco o Atlético de Madrid, non? Non, bueno, primeiro liquido Deportivo rapidamente, sí, a verdade é que o Depor puido haber ganado en Ipurúa, pero pecou de conservador. Bueno, o Eibar empezou a creer que podía incluso remontar o partido, non houbera sido descabellado que o fixera. León ben armado, debe ser que por eso chaman o equipo armero, non? É un chiste malo. Bueno, pois ao final pois o premio de consolación, que ese empatiño, bueno, querido tocayo Blanco, minuto 93 será fatídico para vos, para nós non. Pois do Madrid fijo que non é fatídico, xa te digo agora. Pero estamos falando deste ano, non se pode vivir de recuerdo. No, claro. Non se pode estar anclado no pasado, Fernando. No, en absoluto. Por eso, ahora pasando ao derbi madrileño, bueno, pues moi mal todo, a verdade. Claro que hai que dar a cara. O Gallá, bueno, non vou aportar nada que non se dixera xa. O equipo por momentos pois recordou
o ano pasado, aos peores momentos da etapa Ancelotti, solo Arda Güler e Papé deixaron certos chispazos de intentalo, pero o problema non é que non lle saíran as cousas, que tampouco, pero é que non se pode tolerar a un equipo multimillonario, multimega élite, o number one do mundo para vastísima xente, non se pode tolerar, en primeiro lugar, esa actitud de desidia, de conformismo, de sobradez, chámese como se queira, e táchese o que non procede, pero é que é así. E menos cando van ganando 1-2, perdón. O sea, empezas perdendo, remontas, chegas ao final da primeira parte, vale, non expulsan a un xogador rival que encima pues, lesionou a Carvajal por un mes, vale. Ok, neste caso a verdade é que do resultado árbitro, porque é un resultado que se buscou, que buscamos nós mesmos, non? Nunha segunda parte, pois vamos, do peorciño que se lle pode recordar ao Madrid dos últimos anos, tuvo días malos, porque cando xoga moi ben, pero cando xoga moi mal xoga peor. Entón, bueno, é un pouco para facelo mirar. Vale, podes gañar, podes perder, podes empatar, pero polo menos compite. E na segunda parte, non é que na primeira fora ninguna maravilla, pero o que ten este Real Madrid actual chegoulle de sobra para darlle a volta ao marcador. Pero na segunda parte, non sei, esa actitude de conformismo, de desidia, e se veu todo o castelo de naipes se veu abaixo. A culpa non é de Xavi Alonso, como din algúns, que sí, que Simeone tácticamente lle comeu a tostada, claro que sí, pero non vou entrar neso. No fútbol de élite creo que máis ou menos todos poden ter os mesmos coñecementos, o resto queda a imaginación de cada entrenador, non? Do seu corpo técnico, un detalliño por aquí e outro detalliño por alá, pero non me gusta, a mí non me gusta decir que Simeone é mellor que Xavi Alonso ou viceversa, ou que Guardiola é o mellor entrenador de todos os tempos, non. Eu penso que o traballo dun entrenador, que me corrixa o meu tocayo se non é así, é máis, aparte do táctico, claro, evidentemente, pero é máis de saber, sobre todo falo a este nivel de élite, de saber xestionar unha plantilla e de saber lidiar cos egos de todas as nenazas que dito con cariño que hai, porque de 25 xogadores, pois igual a mitade deles che caen mal, e son uns niñatos estúpidos, e que é así en todos os equipos, empezando polo Madrid, as cousas como son. O que sí, xa non me parece máis tolerable son dúas cousas, que son as que me encresparon máis sobremaneira. Unha, de Xavi Alonso, son as dúas nas entrevistas despois do partido, na rolda de prensa, Xavi Alonso dicindo que o equipo sigue en construcción. Vamos a ver, señor Alonso, que usted que va por el mismo camino de Xavi Hernández en el Barcelona, que se tiró 2 años construyendo un equipo. Es que, a ver, vale, van 3 meses, ok, solo tienes 4 jugadores nuevos. ¿Qué construcción? La construcción tiene que estar hecha ya. Las grandes empresas no te permiten eso. El edificio tiene que estar ya prácticamente construido a falta de pequeños detalles en el baño. Punto. Eso por un lado. Pero más grave parece lo de Carvajal, o gran capitán, que en resposta a unha pregunta, tamén nunha rolda de prensa que dou, e xa acabo, lle preguntaron a Carvajal si esta derrota era das máis dolorosas da súa carreira. O señor capitán di que sí, sin dúbida alguna, que, bueno, é unha derrota moi dolorosa porque, claro, levaba o Atlético Madrid, é un grandísimo equipo que aspira a todo, patatín, patatán, hasta aí todo correcto, que levaba 75 anos sin meter 15 goles, tamén, datos, sin fallo, pero que, claro, lle dolía porque é un equipo con moita entidade que os pode poñer no seu sitio, que lles pode competir a Liga. Bueno, ese tipo de cousas, ensalzando máis todavía, facendo máis grande quizá do que é o Atlético Madrid, non? A ver, eu entendo de ser políticamente correcto, pero o mensaxe que se eu son xogador do Madrid e oigo o meu capitán decir ese tipo de cousas,
é que igual me veño abaixo, se teño un carácter un pouco endeble. O que ten que facer, neste caso un capitán, é quitarlle ferro ao asunto. Non sei se me explico. Non engrandecer ao rival, incluso por encima deles mismos. É que Carvajal, se escoitades por aí, se tedes oportunidade de escoitade, é que dá a entender que o Atlético está por encima do Real Madrid, incluso. Non, señor Daniel Carvajal, esa non é a mensaxe que se debe transmitir un capitán nun momento baixo e de dor como este, non? Pero bueno, en fin, non deixa de ser a miña opinión. Fernando, como lógicamente técnico e xestor de vestuarios, que te parece esta derrota dentro, decía o teu tocayo Fernando, un pouco en ese período de construcción que ao aficionado madrileño mellor, a madridista non lle gusta? Ti o ves normal? Ou achacas un pouco a eso que decías, a esta digamos, esta triple faceta que ten, tres frentes que teñen os grandes equipos como é o Madrid, e que o mellor lle pode pasar factura? Home, ten razón o meu tocalle Fernando no sentido de que non pode decir que está en construcción. A veces cando chegas a unha roda de prensa, pois bueno, moitas veces deixas pasar 15 ou 20 minutos antes de aparecer porque tens que saber o que vas a decir e moitas veces asesorados polos xefes de prensa dos clubs, ¿no? Pero o equipo está claro que unha vez cerrado o mercado de inverno non pode estar xa en construcción e con 7 partidos de liga. O que pasa é que é unha derrota moi dolorosa porque o Atlético de Madrid, pois, bueno, que falaban de que facía 75 anos que non metía 5 goles, menos a rivalidade que hai co Real Madrid. Entonces, pues bueno, lle saleu quizás un partido redondo, pero a base de o ímpeto, a garra que mete Simeone sempre ao seu equipo, é que quizás, pues bueno, o Madrid foi máis confiado, sobre todo cando se veu por riba co marcador e gañando ali un 2. Penso que aí, pues bueno, foi quizás o fallo, ¿no? A defensa non estuvo tampouco a gran altura por parte no, estuvo horrible este fin de semana, claro. Hausen e Carreras, pero horribles, a verdade. Aí os cambios de Carvajal e Militao e Hausen, o sea que Hausen ainda que foi xa casi ao final, pero Carreras que falaban e que están pedindo xa que vaya a selección, e sin embargo, pues bueno, foi un partido que non lle saleu nada ben, no, e aparte o de Carreras é que o pillaban en 2 contra 1 continuamente, todas as xogadas, todas. Non lle fixera ningún outro equipo e lle presionaron desa maneira e o rapaz desbordouse. E Hausen é que por alto non pillou unha. Claro, e logo, pues bueno, te encontras un xogador como está ahora tan en forma Julián no Atlético de Madrid e che complica a vida. Bueno, pero a ver, como que decía un poquinho antes Fernando San Pedro, nun equipo como este hai que mirar para adiante, non? Non se pode lamentar, non? Digo. Home, ahora está claro que non pode estar pensando xa na derrota esta, probable que xa ten ahora Champions, xa está viaxando, se non chegou, si que vai con moitas baixas, ainda que o rival tampouco é de gran importancia, pero bueno, tens que xogar e tens que desplazarte, o rival non é moi bon, quizá non teñan que tampouco que esforzarse moito, pero sí que tes un desgaste de moitas horas de avión, no? Pero o que está claro é que non te podes cerrar en eso, porque sabes que en unha semana, uns días, o sábado xa ten que xogar, e quizás vai a encontrar outro equipo tamén en moi boa forma que lle pode complicar a vida no Bernabéu, como é o Villarreal, o sea que moito cuidado, Aparte o Villarreal que está a 2 puntos do Real Madrid, se as miñas contas son correctas, non? Villarreal está aí por meterse na Champions e está xogando moi ben, entonces vai a ter un rival complicado, a pesar de que xogue no Bernabéu, pues bueno, ten que estar a afición tamén con o equipo, porque como empecen os silbidos, empecen a poñerse nerviosos, cuidado co Villarreal,
E agora a miña pregunta, acaba de decir Fernando o tema de silbidos. Realmente é para tanto? Hai que silbar, tendo en conta como é a afición do Madrid, moi exixente cun equipo, bueno, pues que está aí, ¿no? Que no lugar no que está na historia do fútbol, pero realmente é para silbar os xogadores ou a quen sexa do Madrid en este momento, de verdade? Non, de momento non. Aparte que, bueno, xa sabemos que nós o vemos desde fora, non? Pero o Bernabéu, o público do Bernabéu, se sabe que é moi exixente, e ningún xogador na historia do Madrid librouse nun momento dado de ser silbado, non? Sexa Juanito, Pirri, Cristiano Ronaldo, Arbeloa, Di Stéfano ou Ricardo Zamora. O sea, que todos tiveron o seu concerto de vento, non? Pero bueno, non, de momento non é para lanzar as campanas ao bo, ni moito menos, pero sí que debería funcionar como toque de atención para no foro interno da plantilla. Debería funcionar como toque de atención, en plan, señores, isto non debe volver a ocurrir. É que xa é a segunda vez, vale, a primeira ya pasamos, foi no Mundialito de Clubs, o primeiro partido exixente contra outro equipo dos top do mundo, como é o PSG nestes momentos, che mete 4, chegas contra o Atlético Madrid, que é o equipo que máis che tocou as narices nos últimos anos. Fai 2 temporadas, os únicos 2 partidos que perdeu o Real Madrid en todas as competicións ao longo da tempada foron os 2 contra o Atlético. Vale, é a túa besta negra nestes últimos tempos, sexa por mérito de Simeone, bueno, vale, ademais eu, mira, non me gusta facer de menos a ninguén, pero coñezo aficionados bastantes do Atlético Madrid, tanto de aquí como de Madrid, é que despois do sábado o meu WhatsApp botaba fume, evidentemente, pero vamos, é que xa teñen a temporada resolta, aínda que queden séptimos na Liga, fora de Europa, ou queden no posto número 12, xa está, ao final da Liga sempre podrán decir, pero le metimos 5 al Real Madrid. Xa está, xa teñen a temporada feita. Que logo farán o ridículo contra o equipo que sexa, en Europa, na Copa do Rei ou na Liga. Vale, seguro, pero xa teñen... A ver, eso me parece de perdedores. É que é o que é o Atlético Madrid, ao fin e ao cabo. Ala, xa empezamos. Non digo eu, o día historia, é o Pupa. Bueno, xa empezamos. Doleola, doeu esta fin de semana a derrota. No, claro que doeu, pero doeu non porque fora o Atlético. Se houbera sido calquer outro equipo, houbera dolido igual. Que che metan 5 non é prato de bon gusto para nadie, pero que encima, se che meten 5 porque estás xogando contra un rival que che arrollou, que che pasou por encima futbolísticamente, ti deches todo o millor que tiñas, non poideches dar máis, bueno, pois che pasou un tanque por encima, vale, correcto, pero non con esta desidia con que xogaron, entre comillas, os xogadores do Madrid, xa digo, salvo a Mbappé, a Arda Güler, hasta que xa dixeron, mira, que aquí non hai nada que facer, tamén baixaron os brazos, pero que o resto pues estaban no campo por estar, postos polo ayuntamiento. Pero bueno, en fin, non é grave de momento, non pasa nada, aínda que estemos a un punto do novo líder, non pasa nada, isto é moi longo, non se perdeu nada, e que si sirve como toque de atención, se poñen as pilas e no resto da tempada volven a xogar como realmente saben, é mellor, non haberá ningún problema e recordaremos isto como unha pataleta e unha mera anécdota, un punto de inflexión. E, bueno, non sei se punto de inflexión xa falando do Deportivo, pero esta fin de semana, sobre todo na última media hora, eu diría media hora final en Ipurúa, o Deportivo, eu non digo desidia, pero sí que, na miña opinión, se botou atrás e quizáis con un poquinho de demasiada precaución. Fernando Blanco, que te pareceu eses últimos minutos finais nos que, como decía ben antes, eu penso que ten razón Fernando Sampedro, quizáis o Depor pecou de conservador, estás de acordo?
Bueno, sí, penso que a pesar de que o recalcou moito Hidalgo de que Beñán ya había modificado en varias ocasións o sistema de xogo, pero bueno, para eso están os adestradores, para que ti te des conta de que movimento se está facendo para tratar de gañarche. O que pasa é que ten que tamén pensar e recapacitar Hidalgo, que me imagino que o fará hoxe cando chegue ao adestramento, e que parte de culpa tamén a ten el, no sentido de que está xogando fora con un equipo que todavía non perdera na casa, que é moi difícil de facerlle goles. De feito o gol foi de penalti, pero sin embargo penso que a equivocación en parte lle ven polos cambios que fixo Hidalgo no, digamos, no triángulo que sostiña o medio campo, porque hai que ter en conta que empezou con Mario Soriano, Villares e Luismi, e acabou o partido con Rubén López, que non había xogado ni un minuto na Liga, con Patiño, que non está entrando todavía, e con Cristian Herrera nos minutos finais, e aí o equipo se debilitou completamente, eso ten que ver. Entonces, aí foi cando o Eibar empezou a empuxar, veu ese gol, veu outra parada de Parreño tremenda, dúas, unha abaixo que mete unha man á izquierda que xa era gol, e outra arriba, o sea, que non perdeu de milagro, ¿no? Entonces, bueno, sí que é verdade que se mete atrás, porque claro, o equipo que empuxa moito, e iso a pesar de que vai moi pouca xente, o sea, non sei se non chegaba nin a 6.000, que é a capacidade que ten o campo, pero vamos, que decir que é un equipo que che vai encerrando atrás, e o equipo non supo manter o balón, facer un xogo máis combinativo como nos ten acostumbrados en outros partidos desta mesma liga, e sin embargo, pois non sei por que motivo o equipo se foi cerrando e tratando de conservar o resultado. Hai que ter en conta que, bueno, tiña notado porque estaba facendo os comentarios como sabes, en Radio Voz, no minuto 37 avisa o árbitro a Parreño que, por favor, saque rápido porque xa estaba perdendo o tempo. 37 da primeira parte. No Atlético Real Madrid, cando o Atlético se puxo por diante 1-0, antes de que o Madrid empatara, é que o Atlético estaba facendo exactamente o mismo que o que fai a maioría das veces desde que Simeone está aí. O sea, marcar un gol e replegarse e intentar conservar ese gol. Cantas veces o fixo o Atlético Madrid? Bueno, o leva facendo pois os 14 anos que leva aí Simeone. Pero que, se vos fixades, xa o estaba facendo antes de que o Madrid empatara. Tamén, na primeira parte, no minuto 20 e pico. Pois ao Depor non lle veu nada ben eso. E despois, bueno, despois do aviso, que era o que iba a acabar, resulta que lle sacou tarjeta amarela a Parreño por o tema de que, como xa había avisado, estaba retrasando o saque, o sea, que xa estaban perdendo o tempo porque o Depor estaba vendo que iba a perder o partido. Entonces, bueno, sempre que sexa un punto e non perder a imbatibilidade, pois lle viña ben, pero estuvo máis cerca de perder os tres, E iso, Fernando, que pouco antes de recibir o gol do empate, tivo unha ocasión tremenda desas que non se fallan nunca, que fallou ademais de Eremai, non? Teríamos falado de outro partido diferente se hubiera metido ese gol? Sí, seguro, ainda que, bueno, nunca te podes fiar, porque sí que é verdade que fallou unha ocasión clara despois de que rebasa o porteiro, que penso que aparte non é que estuvera moi cerrado, tiña ángulo de tiro, pero bueno, quizás se confiou e se lle foi fora ao lateral da rede, pero dices, falamos de outro partido, e que eu despois de ver ayer o Sporting de Xixón co Albacete, e que iba gañando o Sporting na casa 3-0, e que remonta e acaba perdendo 3-4, e dices, vemos outro partido, ou o Sporting tamén dixo que isto xa estaba gañado. Entonces, igual con 2-0 se veñen arriba e che meten 3-2, eso nunca se sabe, pero sí que era máis facilidade. Sí. Nese aspecto, este fin de semana houve outro exemplo non tan flagrante, porque ao final non pasou nada, pero na Bundesliga, no partido entre Borussia Mönchengladbach e o Eintracht de Frankfurt, o resultado foi de 4-6, pero que no minuto 50 ganaba o Eintracht de Frankfurt, que é rival do Atlético Madrid na Champions esta semana, ganaba 0-6. Se relaxaron tanto que o Mönchengladbach, se dura o partido 20 minutos máis, o empata.
E ao final quedaron 4-6. Sí, pero, bueno, eso sí que a veces pode pasar porque cando tes un resultado tan holgado e a mellor, pois, xente do banquillo que a metes, igual que non dispón de minutos, e que a min unha cousa que me chocou moito, o tema de que saque a Rubén Hidalgo cando non xogou en toda a liga, e resulta que o ponga a xogar un partido complicado e tal como estaba o resultado, que o mete, creo que era no minuto 80 no sitio de Villares, e sin embargo outro día que vai gañando, me parece que era 4-0, non lle dá ni un minuto. O sea, hai cousas que a veces te sorprenden moito. Esa xestión, no, do vestiario, que non é só xogar cos cegos, sino tamén saber dosificar, e sobre todo aos rapaces, os que son novos e os que levan menos tempo, darlles a oportunidade, pero cando hai que darlla. Vos pregunto os dous, un poquinho... Fran, dime. podo facer unha pregunta? Sí, claro. A vos os dous. Bueno, xa falamos antes de esa excusa de Xabi Alonso de que o Madrid está en construcción, pues con novo adestrador, como é el, 4 fichaxes. O Deportivo tamén ten novo adestrador, creo que máis de 4 fichaxes. Se pode decir, ou vos opinades, que o Deportivo é un equipo en construcción ou xa está rodando? Aí va eu, precisamente. Me quitaches a pregunta, sí, señor. Fernando, que dis? Eu, para min, que xa o dixen con respecto ao Madrid, se ti xa estás na jornada claro, 7, aí é onde quería chegar eu. Van, que empezou a Liga en agosto, estamos no último fin de semana de setembro, pois bueno, que leva xa 2 meses de competición. Eu penso que a construcción, para min, a construcción se acaba prácticamente cando cerra o mercado de inverno. Sí que é verdade que se o último día che pode vir un xogador, pois que teñen os partidos, un par de partidos para acoplamiento, pues bueno, pero penso que nin no caso nin do Depor, nin do Real Madrid, ningún dos dous, para min, está en construcción. O Depor está super construído xa. Bueno, pues a ver como dan estes equipos xa construídos para fin de semana. O Madrid se enfronta ao Villarreal, ademais xoga na casa o sábado, en teoría o partido das 9 da noite, ten compromisos europeos por la semana. O Deportivo xoga tamén o sábado, pero neste caso moi cedo, o sábado ás 4:15 xoga en Riazor e ven un complicado Almería. E eu lanzo a miña última pregunta. É certo que a segunda estáse a demostrar que é dura, e este ano parece que vai ser bastante máis dura, porque equipos que non estaban ben dan sorpresas fora. O Albacete era moi cuestionado, lle meteu pois esa remontada, non? Pois a domicilio. A ver, o Deportivo ten que espabilar, non? Digo eu. Bueno, eu penso que o peor que ten o Deportivo, para min, o nivel que vai a dar se vai a ver este mes de outubro, ten un calendario bastante comprometido e se vai a ver, eu estou esperando este mes para ver se é capaz de, agora xa ten o próximo sábado, como ti ben decías, o Almería na casa, pero que logo ten 2 fora, que vai a xogar a Málaga e o Racing de Santander, e acaba o mes de outubro recibindo aquí ao Valladolid. Aí vamos a ver o nivel que vai a dar o Depor. Pois se antes deses partidos duros perdeu co Eibar, que a priori non se pensaba que perdeu, vamos, non perdeu, pero como se perdera. Bueno, pero como se perdera, para os que somos moi hinchas, é como se perdera, logo de ir gañando todo o partido, non? Entón, si tropeza aí, imagínate cos grandes, non? Bueno, a ver que pasa. Vamos a darlle un voto de confianza aos adestadores, non? Sí, non ten que ver. Parte da segunda división é unha montaña rusa, non, de sensacións. Un equipo está ben, vai como un tiro, gana todos os partidos un mes, pois como, por exemplo, o Racing de Santander, que empezou como un cohete e xa pinchou, creo que os dous dos 3 últimos. Así que, a ver, ahora o Deportivo neste mes, que calendario ten, despois dese duro calendario, a ver si sigue aí na cabeza da clasificación, pois entón xa é para telo en conta, pero é que a segunda, mira, van solo 7 xornadas, son, non? 7, 8. Sí. Pero é que entre os postos de descenso e os de promoción únicamente hai 5 puntos de diferencia. E ao
ao longo da Liga non vai haber máis de 12, así que en segunda ganas 2 partidos seguidos e pasas de estar abaixo a estar arriba, e ao revés, se os perdes igual estás de terceiro, cuarto, quinto e te pos de cuarto, quinto pola cola. O sea que, bueno, eso é o bonito tamén, non? É unha continua montaña rusa vais moito máis imprevisible se se quede pois entretida e divertida que a primeira división, non? Nese aspecto. Sí, eso está claro. Fernando, conclusións finais, que se apreten os machos as aficións, non? Sí, bueno, eu penso que hai que, como dice, un carrusel, isto se estás arriba, pasa que che vai marcando un pouco a Liga, se neste caso o Depor é capaz de manterse imbatido, que todavía non perdeu, todos os equipos queren vir a gañarlle ali na casa, pois bueno, ainda que foi un empate, foi unha mágoa que empatase nese minuto 93, pero penso que o non perder é importante. Se agora é capaz de o próximo sábado gañarlle ao Almería, e no caso do Real Madrid, pois outro tanto, xa hemos visto como celebrou o Atlético de Madrid o triunfo, que deron a volta ao campo como se ganaran a Champions, Simeone mandando besos sagrada por todas as bancadas. Entonces, pues bueno, ten que ahora manter a calma e ver que pode facer o próximo partido, como decíamos, co Villarreal, e o Barça que vai a xogar a Sevilla. Entonces, pues bueno, vamos a ver que nos depara este fin de semana, e xa pouco a pouco, como digo, hasta a jornada 11 ou 12, vamos a ver o equipo dos niveles. Está claro, como digo, Barça van seguir na cabeza, e vamos a ver se o Deportivo é capaz de aguantar o tirón. Bueno, pois os dous, a Fernando Blanco e a Fernando Sampedro, vos dou as grazas, e a semana que ven, se vos parece, falamos máis de fútbol, o galla que con boas noticias. De acordo, pois unha aperta. Un saúdo aos dous, gracias. Outra, feliz semana a todos. Igual.